Cúmprense 2 anos da remuda do goberno de Ribeira. A noite do 28 de maio de 2023, BNG, PBBI e PSDG conseguían arrebatar o executivo local, o PP. Agora, no ecuador do mandato, o alcalde fai balance do traxecto. O 28 de maio do 2023 quedou marcado nos libros de historia de Ribeira como o día no que o Partido Popular perdía o goberno local. O tripartito conformado por BNG, Partido do Avance Independente e PSDG chegaba ao poder para afrontar 4 anos de mandato onde poder asentarse no mando. Hoxe pasaron xa 2 anos e un día dende esta data. Situámonos no ecuador da legislatura que para Luís Pérez Barral é positiva polo que percibe dende a veciñanza. A valoración que teño que facer é moi positiva destes 2 anos, non só pola miña percepción de como están indo as cousas, senón porque así mo está dicindo a xente cando vou pola rúa ou asisto aos actos públicos, están trasladándonos a súa felicidade, a súa satisfacción de todo o que se está facendo. Estamos falando de que en 2 anos pois priorizamos outro tipo de actuacións, deixando as grandes obras a un lado e priorizando aquilo que lle importaba á veciñanza de Ribeira. Para destacar esta importancia das prioridades, pois gustaríame destacar un só dato, non? Que é que en 2 anos investimos máis de 5,5 millóns de euros nos servizos esenciais ás parroquias. Estamos falando de saneamentos, dotacións de auga potable ou pavimentacións, que era o que nos estaba demandando a poboación de Ribeira. Ademais, estamos intentando reforzar mantementos ou limpezas, sabendo que iso é un traballo que se vai a notar a medio prazo. Pérez Barral salienta ademais a boa relación entre os 3 partidos do goberno, que ao comezo da legislatura tantas dúbidas levantou. A boa relación entre todos os membros do equipo de goberno, que estamos sabendo antepoñer os intereses da veciñanza de Ribeira por riba de todo. E viámolo mesmamente esta mesma semana, onde ante o que consideramos un ataque da Consellería de Política Social a Ribeira, querendo desestimar ese terreo no que se gastaron máis de 100.000 euros na súa adquisición ou 300.000 euros gastou a Xunta para a nova construción da residencia de Ribeira, pois que estamos todos a unha dicíndolle alto e claro que vamos a defender os veciños e veciñas de Ribeira por riba de todo. O alcalde non sinala ningunha intervención en especial nestes 2 anos, pero si salienta a labor feita en campos tan importantes como o saneamento. Cando entra unha persoa polo despacho que di, alcalde, non teño saneamento ou non teño auga potable, iso implica molestias e custos para esa familia e, por tanto, estender esa rede de saneamento de servizos como a auga potable é esencial. Eu creo que iso é algo do que temos que sacar orgullo, a pesar de que moitas veces, como son investimentos que van por baixo da terra, vense menos, non? Pero nas familias nas que toca son moi agradecidas e é un traballo que estamos facendo de maneira constante e que imos continuar ao longo de todo o mandato. Non todos os aspectos son positivos. O rexedor apunta que queda aínda moito camiño que percorrer e que, aínda así, nunca chegarán á perfección. Sí, sen dúbida, cando estamos nun goberno municipal sabes que tes que dar o mellor de ti porque a veciñanza é moi exixente, como debe ser. Esforzámonos para darlle a mellor atención posible a todas as parroquias e a todos os veciños e veciñas. Nese sentido, pois, destacar que é un lastre, non, a débeda que temos que facerlle fronte e que, por tanto, iso imposibilita en maior medida, como nos gustaría, pois reforzar eses servizos de limpeza ou ese servizo de rozas nas parroquias. En todo caso, imos seguir esforzándonos para que chegue da mellor maneira posible a todos os recunchos do concello. Agora quedan outros 2 anos nos que o goberno de Ribeira debe seguir demostrando se son merecedores de manter a confianza dos veciños. O alcalde afirma que se seguirá traballando da mesma maneira e cumprindo coas exixencias dos ribeirenses. Ben, pois eu creo que os afrontamos con enerxía, sabendo cales son as nosas prioridades e asumindo que temos que chegar a 2027 pois cumprindo cos deberes que nos marcamos ante a veciñanza de Ribeira e pasando o exame con nota, non? Creo que nos vamos a dedicar en corpo e alma a que Ribeira mellore, avance, como xa está facendo, e destacar pois todo o que vimos facendo ao longo deses últimos anos, que tamén é unha cuestión que se ven facendo en diálogo permanente cos veciños e veciñas de Ribeira, porque estamos acudindo ás parroquias, recibímolos, entón hai moitas das medidas que estamos tomando que son directamente peticións da propia cidadanía de Ribeira.